Desde sempre quixen a Waldo. A pesar dos seus gustos, a pesar de ter deixado ese medio curso e andar cortando céspede por 6 € a hora, a pesar do seu sorriso de moneco e as súas mans de aramio, a pesar de ser como a todos, bruto, infantil e o mozo a miña mellor amiga, eu sempre o quixen. Era mediados de febreiro. Marcia e eu estábamos no segundo trimestre do curso na universidade. No primeiro ano de carreira, o primeiro fora da casa. Libres, case libres. Marcia, por exemplo, tiña que aturar os celos de Waldo, que non podía soportar estar separado dela. Chamaba continuamente, non a deixaba en paz. Supoño que el tampouco podía evitalo. Mesmo cando Marcia, farta xa del, non lle collía o teléfono, adoitaba a chamarme a min desesperado, sen disimular o medo e as dúbidas que tiña sobre a fidelidade á súa moza. E eu mentíalle, para que non sufrira. Vou suspender. Non sexas negativa, muller, que despois sempre sacas boas notas. Cuando otra vez. Conteste, a estar preocupado. Paso. Xa me gustaría que fose así. Vai vir a festa o teu aniversario final? E que non vai vir a miña festa? Cuando? Cala, que quende aparecer. Deberías falar con el. Eu te mozo non lle faz caso. A min xa me dá pena. Xa, pero é que comparado con o xío non é nada. Pois desaguándose con o xío. Pero é que o xío non quere nada serio. Sabes que o que estás facendo está mal. Non está mal. O que pasa é que o amor que sinto por Waldo teño que descargarlo con alguén mentras él non este aquí. Claro, esa tiene o sí. Claro. Marcia, vas de arrepentir. Son maior para facer o que queira, non si? Sí, pois ala, segue estudando que vou chamar o sí a ver se ven a miña festa. Pero non dicías que... Xa ver, va. E que lle podo casallar polo seu aniversario? Va, calquera cousa. Total, nunca acerto. Últimamente, mesmo semella que non me necesita. Non sei. Non sei que facer. E seguro que agora debe ter moitos pretendentes. E por que non me colle o teléfono? Que lle fixen? Que cambiou? Teño que vela. Podemos comezar de novo, sorprendela. Como un moneco saindo da caixa. Sempre novo, cada vez. Ainda non sei como se lle ocorreu a Waldo meterse nunha caixa e enviarse a si mesmo a Marcia. Meteu nela a auga, o móvil, uns bocadillos, fixolle uns buratos para respirar e faturouse como mercancía frágil a entregar en 24 horas. Pero en que estaba pensando? Tanto era amor que lle tiña a Marcia, ela non o merecía. Eu si sabería trátalo ben, sabería. Bos días. Boas tardes. Que hai? A 6. Que dor de cabeza. Toma, a de onte foi boa, eh? Que tal con si? Ainda está a dormir. Iso? E iso? Chegou para mañá e para ti. Para min? De que? Igual. Ai, que plasta. Que é Waldo? O meu mozo. Ah,
¿Tedes café? Na cociña, está recén feito. Abre a casa, non? No. E logo, non abres? Non. Ou mellor abremos, non? Ou dous. Como vai haber dous amigos? Vou polo puntero. E ti... coñeces a Waldo? Si. É bon rapaz, non? Marxa! Onde vas con iso? Que, para matar o porco? Si, sí, para matar o porco, si, sí, xa estou farta. Que pasou? Que na caixa? Marxa? Chama Waldo. Marxa! Chama Waldo!